Os envenenados no ies agachada. Os alumnos do ies agachada foron envenenados debido ás hamburguesas que consumiron o Día das Letras Galegas. A semana anterior, a día 17 de maio, o Instituto do ies agachada celebraba, como todos os anos, o esperado Día das Letras Galegas. Nese día, había variedade de actividades tradicionais e xogos realizados polos propios alumnos. Na cafetería do Instituto tiñan á venta alimentos que só nese día podían vender. Os rapaces din que mercaran bocatas, gominolas, pero sobre todo hamburguesas. Por razón que se descoñece ata día de hoxe, os rapaces e profesores que consumiron alimentos da cafetería foron envenenados e levados de inmediato ás urxencias dos hospitais. Houve profesores e profesoras que protestaron e falaron ante a prensa. Isto é increíble, como alguén é capaz de facer algo así, oxalá que se faga xustiza. Isto o dicía moi cabreada a profesora de lingua galega, Silvia Souto, que ademais fora unha das principais organizadoras do evento. Moitos dos nenos e profesores xa saíron do hospital, no que estaban sendo atendidos. O culpable, un profesor de matemáticas chamado Nan, que había introducido unha especie nas hamburguesas e provocou todo o ocorrido. Ata aquí, o telediario de hoxe. Un saúdo.